Efectivamente, eu accedín por vía hereditaria a editorial cando faleceu o meu pai no 2004. Eu vivín a editorial desde o ano 77 que se presentou, de feito eu estiven o día da presentación nunha sala que se chamaba Arco da Vella, alá en Lugo, na rúa Rosalía de Castro. En xuño do 77 estiven ali aquel día, acórdome perfectamente, inda que non era consciente de aquelo, non? Tiña un coñecemento das cousas que se iban facendo na casa da editorial, pero nunca pensei que podía tela. Para empezar, non pensei que meu pai fose a falecer tan cedo, non? Os 72 anos. Entón, non tiña esos plans, traballaba no xornalismo, en gabinetes de comunicación e en outro tipo de cousas, non? Despois descubrín que o mundo da edición é unha especie de mundo xornalístico, pero de longo percorrido, non? É como a diferencia entre unha novela e un relato curto, é dicir, na edición apostamos por contidos, dunha maneira ampla, sosegada, con reflexión e con tempo, e no xornalismo tes que facer o mesmo, buscar eses contidos e atraelos á xente, non? Pero dunha maneira máis pechada, máis rápida e coa frela do día a día, non? Pero o mundo editorial é un mundo de querer transmitir os contidos aos demais, contidos que digan algo novo á xente sempre, non? E despois que estean conectados coa nosa cerna, co noso núcleo, que é a cultura galega, non? Entón, neso movome a gusto, movíame xa no xornalismo ben, e movome en estos 14 anos que levo a fronte da editorial tamén a gusto, nun mundo, como digo, que é unha mistura de comunicación cultural en todos os aspectos, e englobo ese xornalismo e ese mundo da edición. Formato libro, formato xornal, formato tweet, todo é transmitir cousas dunha ou de outra forma, contidos que crees que son interesantes para o relato do pobo, o relato individual tamén da xente. En Galicia, nos anos 70 e hasta principios dos 80, penso que no 78, 79 creouse Xerais, no 81 Sotelo Blanco, editoriais moi fortes naqueles anos, algunhas siguen hoxe felizmente moi activas, non? Era unha práctica empresarial bastante voluntarista, non? Estaba o que chamamos o segundo rexurdimento tamén para a cultura, tamén para o mundo editorial. Non había unha industria editorial en Galicia, non? Foise asentando nos anos 80, nos anos 90, é dicir, foi medrando, foise facendo unha escolarización tamén de libro en galego, cos seus pasos atrás que podemos estar vivindo, pero con avances indubidables do que había, por suposto, hasta a chegada da democracia, non? Entón, aí asentouse, fíxose unha industria editorial na que se abriu a todo tipo de contidos. É dicir, hoxe en día a industria editorial galega, despois destos 30 anos desde a transición, ou casi 40, ata hoxe, hai unha industria que, malia o machazo da crise, o mancada que quedou coa crise desde o 2008, aínda resiste, por suposto, a nivel creativo, onde colle todas as frontes posibles do mundo da creación escrita e da transmisión en formato libro, no formato que sexa, dentro do que consideramos libro, de todos os contidos posibles, non? A crise, como decía, houve un momento en que fixo tambalearse e fixo dubidar desa industria, non? E de feito hoxe estamos aínda, eu creo que nunca podería dicir que salindo do buraco, estamos no fondo do buraco, non estamos afondando máis nel, pero si estamos aínda no período que empezou no 2008 e que nos deixou a todos descolocados, a toda a cidadanía e a todo o sector cultural, non? A asociación fundouse no ano 83, con 8 ou 9 editoriais. Hoxe somos 40 selos editoriais, é o 90 e pico % da industria editorial de Galicia, desde as grandes editoras, ou das que máis facturan en cifras, estou falando de Calandraca, Galaxia, Xerais ou Nova Galicia, Bahía, editoriais, hasta editoriais moito máis pequenas, como a miña propia, editoriais das que temos de 1 a 5 empregados, non? Que ese biodiversidade ou microcosmos que hai en todo o territorio do Estado, coas pequenas editoras, das 1000 e pico que pode haber en todo o Estado, que estamos activas, pois hai un conxunto de pequenos editores moi grande, non? Entón,
Entonces a asociación intenta preservar esa biodiversidade, non? Somos cada un do noso pai e da nosa nai, cada un temos o noso fondo distinto, pero un fondo no que a lingua galega e o galego, desde a esencia propia da fundación, da propia asociación, prímase dunha maneira indubidable, é dicir, a nosa defensa primeira é do libro galego, non? Aínda que os tempos nos fixeron abrir e nos abrimos, todos temos nos nosos catálogos, por suposto, libro en castelán e ainda máis, nos gustaría traducir ao castelán e a moitos outros idiomas obras que originalmente se fan en galego e viceversa, non? É un traballo do que a asociación que considera fundamental para a transmisión da nosa cultura a outras culturas e traer as outras a nosa, pero que tamén é un mundo que a crise deixou baleirado por unha falta total de axudas nese aspecto, non? O que é a traducción ou a internacionalización dos nosos contidos, non? Entón, o idioma, a asociación, que me preguntábasme, é fundamental, é fulcral, é un núcleo de defensa, e despois o que procuramos é que este colectivo sirva aos intereses das pequenas e das maiores editoras e das grandes editoras galegas, se podemos chamar grandes, das mellores editoras ou das maiores editoras de Galicia. A nova directiva ou executiva na que eu participo con Xosé Ballesteros de presidente, entramos agora antes do verán, llevamos 5 meses, e estamos intentando que a asociación teña esa utilidade para os asociados, a nivel xurídico, a nivel de como poñerse en marcha coas xestións das novas tarefas administrativas de altas de ISBNs, é dicir, o que é a tramitación dos libros, asesoría e depois defensa de cara ás administracións polos nosos dereitos, non? Compra e fornecemento de bibliotecas, etc., todo ese tipo de axudas. Aí as nosas conversas coas administracións son intensas para conseguir que non siga decaendo a axuda que hai ao tecido cultural escrito. Vamos a ver, que o que di que nunca se estivo tan ben como agora, pois pode ter a súa razón a nivel social en moitos aspectos, porque estamos nunha democracia e 50 anos estamos nunha ditadura, non? Pregúntalle a alguén do 70 como estaba no 36, ou alguén do 36 como estaba no ano 1853, que foi o ano da fame, non? Entonces todo ten, con bastante demagoxia podes comparar eso. Hai que sair á rúa para saber onde e como se está falando galego por parte dos nenos, non? E quen se quere gastar 20 euros nunha compra dunha novedade editorial, non? Ves que eso é unha acción de minorías, que o galego está en retroceso nese aspecto. Na rúa, o galego nas cidades está en retroceso. Santiago é quizáis unha illa que pode ser unha excepción ás outras cidades. O galego está en retroceso na fala espontánea na rúa nas novas xeracións, e na transmisión a eles, non? Aí temos os maiores tamén moita responsabilidade. E despois o gasto persoal en produtos culturais, falo do libro, pero falo tamén dunha entrada ao teatro, falo dun concerto de música, pois tamén cae unha barbaridade. Hai que ver as cifras recentes do propio Ministerio de Cultura, non? Entón, estes dous eixos nos permiten concluir que tendo todo agora a favor no contexto, no chasis socialmente, está habendo un buraco no interior, non? E ese buraco é a perda de falantes evidente, aínda que teñen un acceso ao coñecemento. Que fallou aí? Pois eso é o que hai que analizar. Hai un acceso maior ao coñecemento do galego, pero hai unha deixadez polo uso. E despois que o consumo cultural está en baixo mínimos. Eu tamén entendo a crise que nos azotou a todos, non? Pero aí están de novo as administracións que teñen que velar porque a cultura sexa como é un sector estratégico, non? E o libro como o cerne dese sector estratégico. As empresas editoras, o que sempre nunca nos cansamos de reclamar é campañas de fomento da lectura. Ese é o noso eixo onde estamos, o proceso no que batallamos, non? Consideramos que a lectura é o motor do coñecemento e que desde as institucións hai que promover o que podemos chamar unha sociedade lectora, non? Como se ten que facer eso? Bueno, pois as institucións, os concellos, a Xunta, o goberno autonómico ten que ser prioritario, ten que ter como estrategia crear unha sociedade lectora, e unha sociedade que dea importancia ao relato, que decía antes, o relato individual ou colectivo da mesma, é dicir, os contidos, a transmisión de contidos, non? Nese territorio nos movemos, e aí é onde está a nosa inquedancia, a nosa loita como editores, non? Temos que conseguir, e tamén é responsabilidade nosa,
é responsabilidade das familias fomentando pequenas bibliotecas nas casas e, por suposto, dos centros docentes onde a lectura ten que ser algo transversal. No territorio da lectura ten que haber políticas de fomento da lectura. Eso é sinxelo diseñalo nos despachos e depois hai que leválo á rúa. Hai lugares de Galicia onde funcionan ben os clubes de lectura, en centros socioculturais, e onde hai que tomar exemplo desa ansia de atrapar lectores novos ou xente maior, falo incluso da terceira idade, é dicir, hai que, por esa parte, difundilo, hai que crear foros de lectura nos colexios, nos centros públicos, onde poder ter a lectura como algo non só das clases de literatura, sino a lectura en calquera tipo de asignatura. E depois, como digo, hai que fomentar tamén pequenos espazos lectores nas casas e nas familias. O libro condensa, o formato libro, sexa en papel ou en digital ou en calquera que o queramos pensar agora, o libro condensa un pouco ese material, ese material inmaterial, esa cultura, esa transmisión de contidos. E porque o libro tamén é a base para despois outras manifestacións culturais, como o teatro, a música, a danza, etc. Aí se condensa un pouco todo e aí é onde está situada a nosa defensa. O libro como núcleo, como motor de todo ese coñecemento. O mundo digital collenos a todos a traspés, e é un mundo que neste momento está definíndose, falo de un mundo digital derivado na difusión dos libros ou dos contidos do libro clásico. Entón, en isto hai editoras que apostan por a digitalización de moitos dos seus contidos e outras que se manteñen un pouco máis na recámara, agardando quizáis a que se asente un pouco. Ora está o mar a volto, está chegando novedades que cada 6 meses parece que veñen con distinto cariz de novos, non sei se formatos ou usos digitais, pero ata agora o que é un feito evidente é que no mercado do Estado, en Galicia e en todo o Estado español, o negocio digital é irrisorio, é dicir, non hai a facturación de por venta de libros digitais é mínima, non supón nada máis que algo anecdótico para a conta de resultados das empresas que apostan por eso. Entón, o que si moitas se deciden facelo para poder, por lo menos, ter presente o seu catálogo neses formatos, pero despois non hai unha demanda da xente para querer pagar, sexa a cantidade que sexa, ainda que sexa moi económico, por un libro en formato digital. Hai outros inconvintes que ahora se está debatindo a nivel da Unión Europea, que é o 21% do IBE, que é o que afecta ao libro digital. A xente ten que saber que o libro en papel ten un 4% do IBE, ten un IBE reducido, pero o libro digital, ese mesmo contido, pero en formato EPUB, por exemplo, digital, ten un 21% de IBE, é dicir, unha quinta parte do prezo do libro vai en impostos, que hai que engadirlle. Entón, eso impide tamén facer un prezo económico que poda suscitar interés para a xente. E depois está o tema do pirateo, que daría para unha charla propia, que hai un feito innegable que hai un costume moi asentado na sociedade de querer adquirir contidos, sexa musicais, audiovisuais ou escritos, sen ter que pagar un céntimo, sen ter que pagar nin 0,99 céntimos sin que yo deixe, senón que acaban pirateados. Esos problemas teñenos tido moitas empresas, en moitos lugares de España, estou pensando en Cataluña, na Federación de Editores tense queixado moito de que ali está estendidísimo o pirateo. Entón, un pode pensar que un libro pirateado é un libro que suscita interés e que tamén pode axudar, pero nos deixa un pouco na intemperie digital saber que un volca uns contidos e que despois poden acabar en calquera sitio, falo de calquera país do mundo, traducidos e perdida a súa pista. Todo eso nos fai ser moi cautelosos, sen negar a importancia indudable da transformación digital que se está vivindo, pero quedando de momento á espera. Os pequenos editores sempre decimos, e en Galicia, comparando a nivel europeo, todos somos pequenos editores, que agardamos a que se equivoquen os grandes, unha vez que eles decidan e a ver que fan. E agora en Estados Unidos e en países que foron moi pioneiros hai poucos anos no mundo digital están recuando. Feito está volvéndose a unha especie de vida orgánica, xa non digo cos vinilos na música, pero sí coa librería de papel. O propio Amazon está poñendo un plan en marcha de librerías en formato papel. Entonces, todo pode pasar nos próximos meses, todo pode pasar. Como representante da Asociación Galega de Editoras haberá prácticas de todo tipo. Todos temos páxinas web con tendas online, na que algúns poden vender a través desa tenda e outros non. Eu creo que é lícito que haxa unha venta directa dende fábrica de un libro. Outra cousa é que o libreiro é o aliado natural do editor.
o libreiro debe coller o seu papel do século XXI, que é dicir, debe facer unha librería atractiva, debe facer unha librería aberta a actos, unha librería que chame a xente a entrar nela. E os editores, eu creo que ao longo do ano estamos percorrendo as librerías, como digo, como os nosos aliados naturais, onde vendermos os nosos produtos con eles, non? Pero non creo que se deba negar a posibilidade de que un editor venda directamente, porque é un canal máis, é unha canle máis, é como se tuvéssemos a nosa librería digital, non? Eso non é unha práctica de todas as editoriais, algunhas deciden facelo, outras non. Penso que é lícito, non debe quitar negocio aos libreiros, non? E penso que é a sumar en ese aspecto. Pode ser, había que facer un estudio tamén, non sei se sociolóxico ou empresarial, do noso tecido cultural, que creo que esténdese ou sobrepasa o que é o mundo da edición. É dicir, hai unha iniciativa, falaba ao principio da creatividade nosa, que se traslada a moitos pequenos proxectos que nacen e morren, outros acaban asentándose, non? Pero tamén metidos no mundo de transformacións digitais que posibilitan outro tipo de cousas, non? Pois anima a xente a visualizar de maneira doada e rápida, sabendo controlar un pouco as canles, pequenos proxectos que o tempo dirá se quedan asentados ou non. Galicia sempre foi, falemos desde a transición hasta aquí, dos anos 70, un territorio onde houbo culturalmente sempre unha fervedura especial, e onde se puxeron en marcha moitos proxectos. Hoxe pensamos o que había nos 70 e os que hai agora, pois morreron grandes proxectos. Estou pensando en Edicións Monterrey de Vigo, que editou a colección aquela O Moucho, que foi unha das grandes coleccións con miles de exemplares vendidos de contos para todos os públicos daquela época. Pasou uns anos, morreu, viñeron outras, non? Os tempos de ouro da nosa terra, supoño que por outro tipo de problemas distintos aos culturais, tuvo que pechar, lamentablemente, pero hai esa fervenza cultural, efectivamente, de pequenas editoriais, que tamén un pouco a biodiversidade nosa. Non o califico ni como positivo ni como negativo, senón que é simplemente ese movimento, ese burbullante movimento cultural que pon en marcha proxectos e que os que consiguen consolidarse, outros se unen uns a outros, e que eso dá unha vida e un sangue especial a editoriais de poesía, como ao mellor algunhas pensamos de Santiago, Chanda Pólvora, outras que aproveitos non están na nosa asociación, si quere integrarse, que se integre, que será moi benvida, outras na Coruña que tamén fixeron aposta polo un xénero tan necesario, imprescindible, minoritario como é a poesía, non? Entón, todos son proxectos moi benvidos que manteñen o pulso á creación e dan saída a veces aos mesmos promotores nas súas propias editoras como autores, non? É dicir, esa mistura tamén a veces de autor-editor que se ten dado en tantas ocasións.